As obras para a construción da senda fluvial do río do Ron en Sanxenxo xa están en marcha. A Xunta inviste neste proxecto case 400.000 euros para a adecuación de case 4 km de itinerario, parte das proximidades da Praia de Areas para ascender pola ladeira deste lugar ata chegar ao Muiño de Xián. Esta mañá visitaron o inicio destes traballos o alcalde xunto co delegado da Xunta en Pontevedra. Unha vez que se executa a senda, pois vai supoñer outro atractivo máis, outra fórmula máis, outro produto máis a disposición de todos aqueles que se chegan a Sanxenxo, en concreto a esta zona de Dorrón. De feito, a senda ten o inicio case na praia de Areas, durante case 4 km, polo val da parroquia que se chega logo e finaliza onde o Muiño de Xián. A actuación contempla rozas manuais e selectivas, eliminación de especies invasoras, muros de cachoterías, pasos de pedra e de madeira, pasarelas e barandas respectuosas coa contorna e unha plataforma con 2 metros de ancho. Estará rematado todo isto antes de finais deste ano. Con todo, o alcalde pide que o percorrido sexa accesible xa no vindeiro mes, coincidindo coas festas da zona. E nos estábamos dicindo á empresa e sobre todo ao director de obras se será posible que ese 24 de xullo pois a senda poida estar, digamos, transitable aunque non sea rematada, reunindo todas as medidas de seguridade para que as persoas que van a estar, moitísimas persoas, na zona de Areas, na praia, poidan acercarse aquí facilmente xa pola senda, que hai uns 800 metros, non? O da senda é un dos grandes proxectos do goberno local para esta parroquia, sobre a mesa outros dous. Outro vai a ser o próximo campo de fútbol de Dorrón e tamén a praza, o campo das festas, que é unha cosa que estamos negociando co arzobispado, pero van as cousas por bo camiño, por tanto, en poucos meses vamos a ter 3 actuacións que estarán en execución moi importantes aquí en Dorrón.